Señoría, a verdade é que, para a nosa desgracia, a historia efectivamente non comeza no ano 2009 nin comeza na época do señor Feijóo. E casi xa nos gustaría que comenzara nesa época, porque se fora así, por exemplo, a lei de dependencia tería atendidos a todos os dependentes que agora mesmo están pendentes. Se non chega a ser por a herdanza que deixaron vostedes neste caso de 46.000 dependentes sin atender, hoxe en día, se nacera a historia no ano 2009, non habería ningún dependente sin atender na nosa comunidade. O feito, señoría, a realidade que hai unha lei de dependencia que nace no ano 2007, como decía xa esta mañán, que pasaron 2 anos dende a súa aplicación e que vostede, a súa formación política, tuvo a oportunidade de legislar e mesmo tamén de practicar, donde vostede, que pertenecía tamén a ese goberno, investía para a tramitación da lei de dependencia 126 millóns de euros, tendo 14.000 atendidos e 46.000 pendentes. 46.000 pendentes e vostede me reprocha a mí que temos 18.000 pendentes. Sobre todo tendo en conta que ano tras ano entran unha media de 11.000 solicitudes ano tras ano. 11.000 no ano 10, 11.000 no ano 11, 11.000 a maiores no ano 12, 11.000 no ano 13. É dicir, pasaron polo sistema de dependencia dende a chegada de Feijóo ao goberno 78.000 persoas que foron atendidas e que agora mesmo, efectivamente, nos fomos quen de reducir a lista de espera. Pero o compromiso deste goberno é conseguir avanzando e seguir dando atención a todos os dependentes que quedan sin atender. E para iso, evidentemente, señoría, o que hai que poñer o primeiro de todo é investimento. E foi este goberno que xa no ano 2009 incrementou a partida de diñeiro que deixaron vostedes, a que deixou o Bloque Nacionalista Galego pintado nos presupostos do ano 2009, que está aquí, evidentemente, o pode ver, supoño que además xa o coñece, 100 millóns de euros máis. E ademais de poñer 100 millóns daquela, xa no ano 2009, e investir en tecnoloxía para que os traballadores sociales, eses dos que vostede tamén falaba, tiveran a oportunidade de facer o seu traballo moitísimo mellor, tamén, evidentemente, adiantamos e contratamos persoal para atender todas as solicitudes e facelo da maneira que nós creemos que o debemos de facer, que é a atención de calidade. A que lle gustaba a vostede non. A vostede a que lle gustaba era a prestación económica para o familiar. Nós non. Nós apostamos pola prestación económica para os servicios e apostamos polos servicios públicos e por eso medramos en máis de 3.000 as plazas que están destinadas aos nosos maiores para que teñan unha atención de calidade. E medramos o servicio de axuda a domicilio e tamén, evidentemente, medramos as libranzas vinculadas aos servicios. Vostede daba cero libranzas aos servicios. Non quería, de alguna maneira, que os nosos maiores foran as residencias privadas. Moitas grazas. Réplica da señora Adán Villamarín.